Boa tarde, eu tamén creo que estudaba para un seminario con ponencias varias. A mí, cando me convocaron para esta actuación, dixeronme que falara un pouco da situación das mulleres ou da problemática das mulleres e tamén desde unha perspectiva das mulleres labreras. Entón, eu así, basicamente, creo que, como non temos moito tempo, creo que neste momento o máis importante, o mellor, de manter nas axendas ou de levar adiante nas axendas das organizacións, creo que a primeira cuestión que eu creo que é fundamental neste momento é impedir o retroceso do que se foi conseguindo até agora. Creo que todas e todos somos conscientes de que si hasta o momento fomos conseguindo introducir nas leis cousas que melloran a situación das mulleres ou que supoñen un avance claro no dereito das mulleres, no reconhecimento dos dereitos das mulleres, está directamente relacionado coa capacidade de loita e de organización que tivemos as mulleres ao longo de toda a historia e de toda esta última etapa tamén. Entón, neste momento de forte retroceso e de un avance da dereita, da exposición da dereita máis recalcitrante, pois creo que de feito xa o temos na práctica, o intento de modificar a lei do aborto, para min é unha cuestión clarísima que nos dice do momento no que nos encontramos, onde outra vez se intenta quitarnos as mulleres a capacidade de decidir, o noso dereito a decidir. E creo que ese é un aspecto fundamental que neste momento nos sitúa, creo que claramente onde estamos outra vez. Por outro lado, creo que outra preocupación para mí importante é a participación real das mulleres nas organizacións, nas propias organizacións políticas, sindicales, ciudadanas, etc. Eu non quero, sin ánimo de polemizar, pero normalmente, últimamente, cando vemos moitas veces fotos de reunións, de delegación de distintas organizacións, normalmente vemos mesas cheas de homes, e apenas o mellor unha muller ou dúas ou pouco máis. Esta mesma mesa, que en principio estamos todas e todos representando organizacións, hai que reconocer que maioritariamente é masculina. Eso significa que esas organizacións, fundamentalmente, nos órganos de outra cousa é que participen ou non con maior ou menor igualdade. Non é eso que estamos discutindo, pero que si é unha realidade é que as mulleres siguen estar presentes nos órganos de dirección e no que podemos decir cargos de representación pública ou como queramos chamar das organizacións. E iso é preocupante, e eu creo que iso tamén é o que fai que de alguna maneira, en momentos como estes, o que teñamos conseguido pareza tan frágil. A veces parece que cando conseguimos introducir cambios nunha lei ou aspectos que benefician as mulleres é casi como un xigante con pés de barro. Por un lado, a nosa presión consigue aprobar leis, pero por outro lado, a mínima, eso vaise abaixo sin que haxa unha forte reacción, incluso por parte das propias organizacións ou partidos políticos que aprobaron esa mesma lei. Porque a min pareceme que nos movemos aínda moito dentro do políticamente correcto. E se esa presión e ese avance que se deu foi debido á nosa presión, por outro lado tamén moitas veces é difícil decir que non a unha lei de paridade, decir que non a leis que avanzan nese sentido. Ahora, outro ponto é, como decías tú antes, o Albert de Bosque Manolo, creo que era aplicado. Podemos falar de moitas leis que están moi ben, pero logo aplicadas é outra historia. Entón, eu creo que ese é un gran reto que temos, e é manter ou avanzar tamén na participación das mulleres en pé de igualdade dentro das propias organizacións. E eu creo que aí temos varios retos tamén. Unha, construir espacios e permitir e facilitar tamén económicamente a construción deses espacios para que as mulleres dentro das organizacións podan reunirse e podan avanzar
e analizar que é o que está pasando, analizar as políticas que nos afectan e que as propias organizacións tamén ter a capacidade de influir ou de presionar para que as propias organizacións acepten ou asuman o que é a axenda das mulleres dentro da propia organización. E eu, pola miña experiencia no que foi toda a actividade sindical de participación en distintas mesas de distinto tipo, sempre me encontrei con homes que representaban as organizacións. Nunca, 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 na miña experiencia, encontrei un secretario xeral dunha organización agraria que levara a ninguna mesa cuestións relacionadas con dereitos das mulleres laborales. Cando, ainda hoxe, nos consta que se recoñeza, por exemplo, a igualdade das mulleres en canto á titularidade das explotacións agrarias familiares. Neste momento conseguimos con moitísima loita e moitísima presión que se aprobe unha lei de titularidade compartida que é importante, é un avance importante, pero que para que as mulleres podamos ter o mesmo dereito dentro da explotación agraria familiar e se queremos acceder á titularidade compartida, o titular da explotación, que normalmente é o noso marido, o noso compañeiro, maioritariamente, ten que asinar que sí que está de acordo en que solicitemos esa titularidade compartida. E esa é unha lei que se acaba de aprobar, porque hasta ahora non había nada, nin eso, nin outra cousa. Entón, creo que eso é moi importante. Esa lei, se se aprobou, foi porque as mulleres estivemos aí dando batalla, porque tampouco vin a ningún home planteándolle a ningún ministro, nin ministra de Agricultura, que se avanzara na lei de titularidade compartida. E nós avanzamos nesa lei cando podemos tratar ca ministra de Igualdade, no seu momento. Entón, creo que esa é unha cuestión, non sei como vou de tempo, pero interésame moito pararme nesta cuestión porque creo que hai moita tendencia de pensar que, bueno, como as mulleres xa estamos nos sitios, pois máis ou menos igual hai un número igual ou parecido de militantes nas organizacións, bueno, de todo tipo, pois eu creo que falta moito aí, non? Creo que falta moito aí. Outro aspecto que nos preocupa moito e que tamén influye en facilitar a participación das mulleres, creo que é todo o que ten que ver cos servicios públicos, porque hasta ahora, a pesar de que nos movemos no políticamente correcto, maioritariamente tampouco aínda os homes teñen asumido maioritariamente as responsabilidades que corresponden dentro do ámbito familiar, dentro do ámbito da casa, etc. Non? Iso que todos e todos sabemos. Entón, cando estamos falando de a reducción dos orzamentos, cando estamos falando de privatización de servicios, cando estamos falando de desmantelamento de servicios públicos, como pode ser a axuda para o cuidado das persoas maiores, a axuda para o cuidado dos nenos e das nenas, etc., estamos encontrando outra vez con unha traba máis que vai impactar de unha maneira moi forte ás mulleres e que vai dificultar ainda máis esa participación que se está empezando a dar. Non sei, agora mismo, a parte xa do que conhecemos de como se están quitando recursos de servicios públicos tan importantes para nós neste campo, non sei aínda como vai pasar no momento que se aprobe esa lei de reforma da administración local que pon tamén, unha vez máis, en cuestión moitos servicios que prestan os concellos e que tamén poden afectar a servicios que son importantes para as mulleres, para o apoio ao que son as tarefas que facemos habitualmente as mulleres no cuidado. Outro aspecto que estamos vendo, incluso eu non conozo moito desa folga de fame, pero sí que vi algunha noticia de unha asociación de mulleres que están folga de fame precisamente por como están afectando os recortes nos orzamentos a todo o que ten que ver co apoio, as políticas que había de apoio para as mulleres que se encontraban en situación de violencia. Entón, creo que ese é outro aspecto fundamental que debemos manter na nosa axenda e na nosa loita, todo o que ten que ver cos servicios públicos e cos servicios públicos de apoio a todo o que significa avanzar na igualdade dos dereitos das mulleres. E así, brevemente,
Un pouco xa para ir rematando, por exemplo, de tempo, tamén creo que é fundamental dentro da axenda todo o que ten que ver coa loita contra a violencia. É unha lacra que non, a pesar do que se leva avanzado a nivel legal e, bueno, de todo o traballo que se está facendo, é algo que desafortunadamente aínda queda moitísimo camiño por andar, non? Creo que é un gran reto. E xa, de verdade, prometido para rematar, decir que, desde o meu punto de vista, é fundamental a organización das mulleres e o fortalecimento das mulleres como grupo dentro das propias organizacións mixtas. Pareceme tamén fundamental o apoiar que as mulleres que accedan aos órganos de dirección das organizacións mixtas teñan perspectiva feminista, porque desde o meu punto de vista, a integración do debate feminista é imprescindible para lograr o avance de cara ao recoñecemento pleno dos dereitos das mulleres. E xa non queda moito tempo, ningún, para falar do particular das mulleres labregas, non. Simplemente decir dos cousas, que a estas alturas, e debido a que desde as administracións públicas aínda siguen concebindo a explotación agraria familiar, que é unha figura legal que non é ni mellor ni peor, é mayoritaria aquí, en Galiza, no Estado, en Europa e no mundo. Pero como se sigue considerando o mismo criterio que a familia patriarcal, moitas veces, cando dereitos básicos que calquera muller, polo simple feito de ser traballadora, estar pagando unha seguridade social que dice que é traballadora, as mulleres labregas temos casi sempre que acabar nos tribunales para conseguir acceder a esa axuda. Estou falando, por exemplo, da axuda aquela que había para nais traballadoras con un fillo ou unha filla menor de 3 anos. Nós, eses casos, vamos reclamar todos a través dos tribunales. Acabamos ganando.